Hai uns días falábamos da problemática para acceder ás axudas por danos da fauna salvaxe con certas eivas burocráticas que denunciaban formacións como a o PSOE ou o Sindicato Labrego, por exemplo. Dende Unións Agrarias tamén se fan eco destas reivindicacións dos gandeiros e agricultores e reclaman axudas directas aos danos e tamén a prevención que din se pode acometer de moitos xeitos. Na nosa comarca, nas últimas semanas, volveron rexistrarse serios danos en plantacións. Desde Unións Agrarias levamos tempo poñendo medidas encima da mesa para intentar non erradicar o problema, que é moi difícil, porque a población de xabarín está descontrolada, pero sí palialo. E aquí temos que ir todos da man. É dicir, temos que facer batidas neste momento en cada un dos cotos. O tema está descontrolado. Eso por un lado. Pero por outro lado, o que non podemos é sacar axudas, digamos, coercitivas, como é mastines, pastores, que na práctica non teñen un efecto de que espante o jabalí, sino o jabalí é un bicho listo, sabe comer ben, gustalle a pataca nova, gustalle a castaña, gustalle a noz, ele sabe moverse ben nestes ámbitos, e ese tipo de medidas que son coercitivas o que vai facer é adaptarse e saltalas. Por lo tanto, eso non nos vale. Nós vimos desde tempos inmemoriales reclamando axudas directas polos daños causados polo xabarín. E iso o dicimos así directamente porque se está tan descontrolada a población que incluso entra no casco urbano de Monforte e entra no casco urbano de Chantada. E en campos de fútbol desta provincia o xabarín está levantando a erva dos campos de fútbol. E está indo, pois, a hortas da xente que vive no chamado medio urbano. Entón, conciencémonos e temos que cazar o xabarín. Temos que facer batidas para que a población se controle. López Nieves sinala que na nosa zona algúns terreos van xa pola terceira sementeira a causa dos destrozos deste animal, algo que repercute en moitos gastos para os produtores. Primeiro os cotos. E algúns teñen claro, algúns que non teñan claro, pois habrá que señalalos. Hai que facer batidas naquelas zonas onde están facendo moitísimos daños que están facendo. Segundo, medidas de axuda para aqueles agricultores e gandeiros que están sofrendo perdas enormes por as sementeiras e que afectan a produción de forraxe o día de mañá. E, polo tanto, calquer tipo de paliativo, outro tipo de paliativo que se faga, nos parece que é un parche que non vai a ningures.